Compañeiro secretario xeral, Alfredo, compañeiras e compañeiras, invitados todos, gracias por acompañarnos en un día especial, en un día moi importante para os socialistas e para o socialismo galego. Quero comenzar cos dous conceptos que teñen que mover todo o futuro que temos por diante esta nova executiva que acabamos de presentar e este partido en Galicia. Eu creo que os represento a todos eles cando diante de vos hoxe diga que todo o que temos é agradecemento e compromiso. Agradecemento por a confianza que nos acabades de dar e compromiso de que todos e cada un de nós, os homes e mulleres que acompañamos esta executiva, homes e mulleres todos que vimos da militancia de base deste partido, que en cada esquina de Galicia levamos moito tempo traballando para sacar adiante as nosas ideas e os nosos compromisos, queremos adquirir hoxe aquí, solemnemente, o compromiso de traballar arreo e o compromiso de dedicarlle a nosa vida para sacar adiante un proxecto que queremos compartir con vos. Hoxe, compañeros e compañeiras, comenzamos un novo recorrido. Non sei se mellor, se peor, se distinto. Un recorrido que está perfectamente definido e que vai a ser marcado por os difíciles tempos que temos por diante. Un recorrido que temos que facer acompañando a eses miles de homes e mulleres que hoxe saliron á rúa reclamando xusticia contra unha reforma laboral imposible que só vai a destruir emprego e despedir a xente en peores condicións. Temos que facer ese recorrido, compañeros e compañeiras, porque sabemos cal é o noso punto de destino. Chegar a solucionarlle os problemas aos homes e mulleres deste país. Alfredo, queremos facer ese recorrido da man dos socialistas de toda España. Queremos unir os esforzos en todo o país para que xa de unha vez empecen a ver tamén en toda España que en Galicia está rematando unha época e está comenzando unha época distinta. Compañeros e compañeiras, o noso compromiso, que é Galicia, o noso compromiso, que é o socialismo, temos que darlle forma. E temos que canalizar todo ese compromiso e esa enerxía no traballo, nas rúas, nas sedes, nas agrupacións locales, nas políticas municipales e en aqueles lugares onde temos que depositalo. Volo dixen onte e volo repito hoxe. Vamos por o camiño necesario e que hai que recorrer. Para ser unha alternativa política, compañeiros, non hai atallos. Temos que volver a ganar a confianza dos homes e mulleres deste país. Temos que facelo en un día señalado, o martes. O martes próximo hai o debate de Estado de Autonomía. É un debate de Estado de Autonomía que é o último debate do Estado de Autonomía do goberno de Feijóo. Dese que goberno que temos que reconocer que chegou casi fai 3 anos xenerando unha ilusión, pero onde hoxe casi a maioría dos galegos saben que este goberno non resolveu os problemas deste país. E vos lo digo aquí a todos. Os socialistas galegos vamos a ir a ese debate a pedirlle contas ao presidente da Xunta de Galicia por engañar durante 3 anos a este país. Vamos a decirlle alto e claro que foron os 3 anos peores da historia democrática de Galicia. Vamos a decirlle alto e claro que foi o presidente que nestes 3 anos lle recortou dereitos, lle recortou ilusión, lle sobrou o que é indiferencia e desprecio hacia o noso país. Mirade, en este debate non chega solamente facer o sumatorio de cousas que foron mal. A este debate hai que ir con propostas, compañeiros. E veredes que os socialistas galegos vamos a poñerlle en rima da mesa propostas económicas, propostas laborales, propostas para blindar a sanidade, propostas de acordo para sacar adiante este país. Non vamos a ir a un debate do Estado de Autonomía
sencillamente a explicarlle a Galicia que a dereita non ten solucións. Vamos a ir a un debate do Estado de Autonomía dicindo que os socialistas sí temos solucións para este país e queremos paso para gobernar este país de unha vez alto e claro, compañeiros. Mirade, o calendario non o marcamos nós porque o pon el co debate do Estado de Autonomía. Pero quero transmitirvos a todos que ao pasar o debate do Estado de Autonomía, o primeiro que farei é sair á rúa e reunirme cos axentes sociales deste país. En nombre de vos, en nombre do noso partido, vou a pedir entrevistarme de novo cos sindicatos, vou a pedir entrevistarme de novo cos empresarios, vou a pedir entrevistarme de novo, eu digo aquí, cas outras formacións políticas da esquerda galega, para falar con eles e dicirlle que Galicia non necesita a toda a esquerda deste país para dar unha alternativa política á dereita que está destrozando este país. Compañeiros, temos que sair á rúa, temos que falar con eles. Non son os nosos adversarios, somos partidos distintos, pero nos necesitamos unos a outros. E temos que decir sin ningún tipo de pudor que queremos gobernar outra vez este país, que queremos que nos den unha alternativa, porque hoxe, compañeiros, a xente xa sabe que a dereita os enganou. O que ainda non sabe, e yo temos que explicar e convencer, e se de novo a esquerda está capacitada para volver a gobernar este país. E para facelo vos pido a todos unha cousa, compañeiros: unidade, compromiso. Vos lo pido a todos, os que votamos dun xeito e os que votamos de outro. Hoxe vimos como fomos capaces de consensuar unha lista de integración para o Comité Federal, para o Comité Nacional. E eu vos pido a todos, a alcaldes, a diputados, a compañeiros, a militantes, pasemos definitivamente a páxina xa dun congreso que rematou e poñámonos a traballar desde mañá mesmo na búsqueda de sumar o que nos une e o que nos fai fortes para sacar adiante este partido e este país. Compañeiros, temos que facelo. Compañeiros, cando eles vexan, cando a xente vexa na rúa que somos unha organización política que en vez de falarlle de nosos problemas, falamos de como resolver os seus problemas, ese día temos media victoria asegurada. Cando vexan que o que máis tempo nos ocupa nas nosas sedes é falar de economía, de dereitos sociales, de emprego, de sanidade, de educación, cando eles sepan eso, é o momento que empezan a decir: este é o meu Partido Socialista de Galicia. Cando vexan que salimos na prensa falando dos problemas da xente e non transmitíndolle problemas á xente, van dicir: este é o Partido Socialista que lle fai falta a Galicia e que nos fai falta a todos. Compañeiros, eu só remato dicíndovos a todos que hoxe pechamos un congreso, pero abrimos as portas do futuro en este país. Hoxe pechamos o congreso, pero abrimos as portas, e hai unha cousa que temos que decir con orgullo, con orgullo. O futuro do Partido Socialista de Galicia está claramente vinculado ao futuro de Galicia. Se o Partido Socialista de Galicia é forte da alternativa, a visión da alternativa da esquerda en Galicia será forte e ten alternativa. Este é un compromiso do secretario xeral, pero, sobre todo, é un compromiso do socialismo galego. Eu remato dicíndovos que cabemos todos. Eu remato dicíndovos que facemos falta todos. E rebatovos dicíndovos que se somos capaces de buscar fundamentalmente o que nos une, o obxectivo do noso partido non é vivir nas nosas sedes. O obxectivo do noso partido é dar alternativas políticas e solucionar cun ideario da esquerda os problemas dos homes e mulleres deste país. Eu solamente quero dicirvos que gracias, que vamos a dedicarlle o tempo e dicirvos, compañeiros e compañeras da Executiva, que esta responsabilidade que asumimos hoxe, que esta responsabilidade que lle dicimos hoxe aquí a xente mirándolle os ollos, cando remate a próxima legislatura destes 4 anos, o próximo período noso, temos que vir outra vez aquí
mirando a xente e dicirlle traballamos, resolvimos, comprometímonos e fomos quen de sacar adiante este proxecto que tanto nos ilusiona a todos. Amigos e amigas, gracias por este congreso, gracias pola vosa confianza, gracias por creer que é posible gobernar este país. E cando cheguedes ás vosas casas, cando cheguedes ás vosas sedes, cando faledes cos compañeiros militantes que vos mandaron aquí a representarvos, decidelle alto e claro que cumplíchedes a vosa misión, que buscáchedes unha decisión, que confiades na decisión que tomamos, pero decidelle o máis importante, que sin eles non somos nadie, que sin a militancia non somos nadie, que sin os compañeiros e compañeiras en cada agrupación non somos nadie. E decídelle claramente, como dixo tamén o noso expresidente, que nunca que nós non llevamos a fallar. Ánimo, gracias e a por todas. Un abrazo.